Bloque Nacionalista Galego celebra o Día da Patria Galega. Este ano co lema de democracia, soberanía, traballo, ¿no? É fundamental para o noso país contar con máis autogoverno, vivir, desde logo, en unha democracia, desde logo, máis avanzada e non coa restricción que hai hoxe, e ter traballo, ¿no? Noso país non pode estar condenado como unha maldición bíblica á emigración. Hoxe o 25 de xullo, hoxe o Día da Patria Galega, e aquí está, como cada ano, a Galiza que non se resigna, a Galiza que aspira a un futuro mellor. Parece que se nos vai esvarando entre os nosos soños. Entre os nosos soños por mor dun goberno do máis rancio españolismo, aqueles renegados que noutra agora están reencarnados neste goberno do señor Núñez Feijóo. Por iso, agora é o tempo de voltar dende este cuadrángulo pétreo, dende esta praza da Quintana, a berrar ben alto para que non deixe nunca de escoitar aquelo de que o queiran ou non, Galiza é e será sempre unha nación. Creado durante séculos, sedimento dun pobo que tivo a ousadía de seguir a falar unha lingua, aínda que fose desprezada, aínda que fose prohibida. Porén, o nacionalismo galego estará sempre aquí, cada 25 de xullo, cada ano, aínda que arrecio temporal, aínda que a treboada bata con forza contra o país. Estaremos aquí, aínda que se melle por momentos, que desapareza a patria entre a néboa do esquecemento do que fomos e do que queremos ser. Estaremos todas e todos os que cremos que outra Galiza é posible. Unha Galiza universal, unha patria grande, de vós e xenerosos, libre dos imbéciles e escuros, eses que, como ben escribiu Pondal, non nos moverán deste país e nunca farán que non digamos ben alto que Galiza é eso, é a nosa nación, o noso país. Queremos un país, unha nación máis xusta e tamén máis nosa. Este é o noso día da patria, neste, como digo, neste cuadrángulo pétreo, neste lugar onde nos convocaremos todas e todos, cada 25 de xullo. Aínda, como digo, carrecio temporal, aquí estaremos, deixo vos xa, coa responsable de Galiza Nova. Bo día da patria a todas e a todos. Queiros dar colleitas ben abondosas, poden en Madrid falar con palabras ben fermosas que nunca nos han de pagar a nosa fame de outrora. E o vento decía, pronto e de volver, pra tirar la fame, pra poder comer. Amigas e amigos, estes versos defuxan os ventos de loita, indignación e compromiso, pareceron máis versos acaídos para comezar o meu saúdo neste 25 de xullo, Día da Patria Galega. Moi bo día, entón, a todas e a todos os que non nacistes para ser uns renegados, aqueles que non desertades da patria que pertencemos e que hoxe celebrades orgullosos que a nación galega existe. Como a onte, correspóndenes denunciar.
nova no paro. Non é admisible que nunha nación como a nosa, con tanta potencialidade para xenerar emprego e riqueza, as mozas e mozos sigamos sen ter garantido un traballo digno en a terra e sigamos condenados a emigración juvenil por miles cos títulos académicos debaixo do brazo. Isto só ten cura mobilizándonos contra as decisións políticas que pretenden manternos na dependencia e a marxinación económica. Estamos a favor do povo e, polo tanto, do lado das traballadoras e dos traballadores, como os traballadores do sector naval galego, moitos deles mozos, aos que dende aquí saudamos e apoiamos na súa loita. Como estaremos, sen dubidalo, coa terceira folga xeral en Galicia para que xa está traballando o sindicalismo nacionalista. Do mesmo xeito, do mesmo xeito que Castelao defendería o emprego digno, hoxe tamén o teríamos loitando contra os ataques á nosa lingua. Difícil caer nun pesimismo que nos bloquease e nos impedise actuar. Con todo, di Castelao, eu sigo coidando que o pesimismo pode ser liberador cando desperta carraxes e cobizas dunha vida máis limpa. As mesmas que despertou en moitas mozas e mozos que despois das eleccións municipais e dos actos deste Día da Patria Galega se veñen a afiliar a Galiza Nova e os que aproveito para lles dar a benvida á familia nacionalista. Para eles e para todos vos, remato recordando as liñas iniciais do voceiro da Federación de Mocidades Galeguistas, do guieiro número 351, publicado no ano 34, para termos presente sempre. Sen alma de patriota, force e arriscado, a nosa patria continuará sen liberdade. Sen espírito decidido de sacrificio, a nación galega seguirá sendo escrava. Sen sangue quente de reacción contra do poder opresor, Galiza ficará morta. E eu digo vos, nin morta, nin escrava, co voso compromiso, Galiza, máis cedo que tarde, será soberana. Moito ánimo, moito traballo, moita forza e adiante. Viva o Día da Patria Galega! Viva! Viva Galiza Nova e Galega! Viva! Viva Galiza Feira Popular! Viva! E compañeiras, amigas e amigos, delegacións, convidadas, bo Día da Patria Galega. Grazas de corazón a todas e todos por estardes aquí. Un saúdo especial a Galiza Nova, as mozas e mozos, o novo sangue do nacionalismo. Estamos aquí para decirnos, hai futuro porque hai bloque nacionalista. Porque vos queredes, porque miles e miles de galegos e galegas queren outro futuro para Galiza. Hai BNG nos concellos. Reitero hoxe o meu agradecemento a todos e cada un e cada unha das que formáchedes parte das nosas listas. Grazas ao traballo de cada un e cada unha os afiliados e afiliadas. Grazas aos máis de 460.000 persoas que nos deron o nos apoio. Hai BNG nos concellos aquí representado hoxe
por alcaldes, alcaldesas, portavoces municipales. Un aplauso cerrado para todos ellos. Tempos difíciles, en momentos en que o poder nos invita a claudicar. Quero proclamar que sinto orgullo de ser galego, de falar galego, de ser nacionalista, orgullo de ser de esquerdas, orgullo de ser do bloque nacionalista. Galiza como nación está nunha situación límite de emerxencia nacional, acción combinada de dous gobernos, o español e o galego, anos de aplicación de políticas europeas, de neoliberalismo, de centralismo, vinculizados quer polo PSOE, quer polo PP, conducíronnos a un calexón sin saída. É imposible seguir así. Hai que darlle a volta a situación. Cando se constata o fracaso das actuais políticas, é elemental ensayar vías alternativas de solución, como as que propón o Bloque Nacionalista Galego. Democracia, soberanía, traballo digno na nosa terra. Hai un ano, nesta mesma praza, afirmei que atravesábamos por unha profunda crise, non só económica, senón da propia democracia sistémica. Afirmei que o capital financiero estaba a fabricar unha nova burbulla, a burbulla da débeda pública. Un ano despois, a burbulla comeza a estoupar. As cousas van peor para a inmensa maioría. Os partidos do sistema fuxen cara adiante, retallan máis e máis dereitos, recortan servizos públicos, privatizan todo privatizable. Din que son medidas para calmar os mercados, mas os especuladores non se calman e engordan. Construen un Titanic social onde só hai salvación para os que ocupan os camarotes de luxo. Abonda xa, hai que recular os mercados, meter en cintura os especuladores. Hai que impoñer o dominio da política sobre a economía. O que importa, o que nos importa a nós como Bloque Nacionalista Galego é a conta de resultados das persoas, das familias, a quen hai que apretar o cinto é a Botins e compañía, e non os traballadores e traballadoras. Amigas e amigos, na aplicación do dogma neoliberal, a Unión Europea xoga un papel estelar. Esa Europa dos mercaderes, merkelderes, se o preferides, que non da cohesión social e territorial. Esa Europa dos estados, que non dos povos. Esa Europa que con toda razón cuestionou e cuestiona o Bloque Nacionalista Galego, revela agora con toda a súa crudeza a súa verdadeira faciana. A Unión Europea fixa condicións leoninas e as fixa os povos europeos para garantir simplemente o beneficio da banca, a empezar pola alemán. Non resgatan Grecia ou Portugal, simplemente os afogan, interveñen para que os fondos que financiaban o Estado Social vayan agora a pagar os xudos aos novos usureiros. Ese modelo de Unión Europea é inservível para Galiza. Galiza é a grande pagana da aplicación de políticas europeas co consentimento do goberno español e galego. Agora quere eliminar o noso sector naval, eliminar un competidor,
da reforma da política común de pesca, só podemos esperar unha nova reducción da nosa frota. Pois ben, a resposta ao fracaso da Europa dos mercaderes non pode ser, como din algúns, máis Europa. A resposta é derrubar o edificio para construir outro, democrático, dos povos, da cohesión social e territorial. A resposta, sobre todo, é unha Galiza soberana noutra Europa. E iso é o que levará a partir do vindeiro mes de xaneiro a nosa compañeira Ana Miranda, que será europarlamentaria desde ese momento. Galiza volverá a escoitarse neste Parlamento Europeo. O capital financiero exerce o seu poder fuxindo do control democrático. A ditadura do mercado vira a democracia en papel mollado. Os partidos sistémicos nin sequera negan xa que son simples correas de transmisión dos ditados da banca e das grandes corporacións. En ese contexto imponse ese pensamento tan plural como único, o pacto de ferro da triada: poder económico, poder mediático, partido do sistema, trata de impoñer a súa vontade inoculando na sociedade o virus da resignación, da desesperanza, do descrédito das alternativas, para así manter este modelo económico caníbal. Amigas e amigos, liberdades democráticas, dereitos sociais, dereitos nacionais sempre foron da man e agora non é diferente. Partido Popular e Partido Socialista pechan calquera posibilidade de avance cara a soberanía real das nacións. A crise económica é usada polo españolismo como coartada para avanzar na recentralización. Pero os problemas do noso país non derivan de un exceso de autogoverno. Todo o contrario, o problema de Galiza é a súa dependencia, é o feito de carecer de un poder político propio digno de tal nome. As escasas competencias exclusivas que temos ou ben non son utilizadas polo goberno galego ou son invadidas polo Estado. Xustamente, nun momento no que as decisións se toman cada vez máis longe de nós, máis necesario é contar con espazos políticos de libre decisión. A antítese do que sostén o señor Feijó. Ese señor Feijó, para que un novo estatuto non é prioridade. Para o señor Feijó non é prioridade un novo estatuto, porque tampouco é prioridade Galiza, naturalmente. Para que quere máis autogoverno, señor Feijó, se non está disposto a utilizarlo? Como vai quererlo se don Mariano prepara o rescate para o Estado das competencias autonómicas? Compañeiras e compañeros, o balance do goberno do señor Feijó é peor cada día que pasa. Un goberno tan impotente como incompetente, que encomenda a solución dos problemas aos santos, nomeadamente o apóstol Santiago. Limítase, pois, a aplicar o seu programa ideolóxico de dereita española pura e dura. A consumación do atraco legal perpetrado sobre aforro galego é boa mostra de que clase de goberno temos. A bancarización da Caixa supón o espolio do aforro galego a prezo de saldo, mas tamén o debilitamento do autogoverno. Unha das competencias máis relevantes do Estatuto é o control sobre as Caixas. Por iso, BNG
promover una ley que tensionaba reforzar esa competencia. Pues bien, la bancarización dinamita o estatuto. ¿Y qué falla ante eso, o señor Feijó, o eso que esperaban de él en Madrid? Aplaudir. Un presidente convertido en Alberto I el austero. Pero qué austeridad. Retallar un sino, la sanidad, los servicios sociales públicos. Promover el beneficio privado, la construcción de hospitales, no es sino a una gestión privada de los servicios sociales. Ese Partido Popular, defensor de la estructura provincial, centralista, defensor de unas diputaciones que más una vez decimos hay que eliminar de una vez por todas. Un Partido Popular incapaz de desprenderse del sustrato ideológico del franquismo. Un PP que sigue a promover el españolista lema de habla cristiano, habla castellano, o que pecha o pazo de Meirás para que a familia del dictador veranee sin que moleste. Amigos y amigas, a cabra siempre tira al monte. Con este gobierno, Galiza cae a cachos, o paro aumenta, a emigración como saída, o despoblamiento como síntoma, es todo lo que ofrece el señor Feijó. E fronte a esta situación, no queda otra que reaxir como estamos a hacer miles de personas en este país. No queda otra que apostar por nuevas políticas. Es imprescindible rachar la dependencia, enviar o baúl los trastos a un neoliberalismo, defender las libertades, apostar por la democracia. Compañeras, compañeros, o Bloque Nacionalista Galego rexeita a guerra como medio de las potencias para imponer os seus intereses económicos, políticos, auxeos da mesa. Non a guerra! Non a guerra! Reclamamos ao goberno español máis unha vez a retirada do apoio que presta a guerra en Afganistán ou Libia, na mentras, por certo, no move un dedo para defender a causa sahariana ou palestina. A complicidade do goberno grego que impediu a saída da flota a Gaza é un exemplo máis dunha actuación vergoñenta. Ningún apoio ás guerras imperialistas. Todo o apoio aos dereitos dos povos. Sí, Sáhara libre, Palestina vencerá. Palestina vencerá. Palestina vencerá. Compañeros, temos por diante importantes retos os que dá resposta dando o mellor de nos mesmos. Unha Asamblea Nacional que debemos converter nunha oportunidade para facer do BNG un instrumento aínda máis útil para Galiza. Debate de ideas, diagnóstico acaído, solucións concretas, proxecto político para Galiza de hoxe, os problemas e realidades de hoxe. Estou certo que da nosa Asamblea Nacional, porque queremos, porque nos empeñaremos todos e todas, sairá un BNG máis unido, máis forte. Teñen posta a súa esperanza no BNG.
no debemos defraudar esa esperanza, estoy seguro, no la defraudaremos. También es posible que más cedo que tarde teníamos que afrontar elecciones generales. Debemos estar preparados para un anticipo electoral. Algunos dicen que nada resolverán y ponen como ejemplo a Portugal. Cierto, nada resolverán si se opta por más lo mismo. Nada resolverán si se opta por PP o PSOE y por las suas políticas fracasadas. A opción para avanzar es el Bloque Nacionalista Galego. A presencia. A presencia do BNG nas Cortes é útil para Galiza, para os intereses da maioría social. Nestes 4 anos, Jorquera, Olalla e Pérez Bouza así o demostraron. O noso reconhecimento, o noso aplauso para él. Compañeras, compañeros, retos importantes, mas moita enerxía social o noso carón. Tempos difíciles que superaremos colectivamente. Tempo de compromiso, de firmeza, de pulso firme e rumbo certo. Tempo de indignación, de rebelión, de movilización, de actuación. Tempo de confianza no povo galego e en nós mesmos. Compañeiras e compañeros, remato citando a Castelao. Primeiro ser, despois triunfar. Porque aquel que non teña fe absoluta nas virtudes en potencia do noso povo non ten dereito a galvanizalo con promesas eleitoreiras e transitorias. Nós temos fe no noso povo e moi logo o noso povo terá fe en nós. E nós, como Castelao, temos fe no noso povo, porque compañeiros, compañeiras, amigos, amigas, somos un gran povo, somos una gran nación. ¡Viva el Bloque Nacionalista Galego! ¡Viva! ¡Viva Galiza!